Sen poder ver a luz ao final do galiñeiro. Así están todas as galiñas españolas dende que se decretou o seu confinamento o pasado 13 de novembro, quedando totalmente prohibida a cría de aves de curral ao aire libre. En Galicia notificáronse un total de 15 focos, pero todos eles de aves silvestres. E aínda que a gripe non lles este a afectar ás pitas, o encerro forzoso sí, é que as nosas galiñas, despois de case 3 semanas... Ven á porta e tolean por salir. Este non poder saír estalles pasando factura. Ao inicio, os donos das galiñas alzaban a voz e advertían das consecuencias psicolóxicas que ia ter un confinamento longo para as aves. Ao quinto día, o estrés xa minguaba o seu ánimo. Moi mal, moi mal, moi mal. As probas nas veces todas tristes. E poño moito menos. A situación pode chegar a tal que noutras comunidades xa implementaron medidas extraordinarias. No País Vasco, o goberno lanzou unha orde que regula saídas excepcionais nos casos de agresividade entre pitas. Así, as granxas vascas, excepto as destinadas ao autoconsumo, poden acollerse a esta posibilidade en caso de canibalismo e nerviosismo extremo nas aves ou cando exista un risco de aumento anormal da mortalidade polos amoreamentos. Polo momento, non existe esta iniciativa na nosa comunidade, pero cabe preguntarse: necesitan as nosas galiñas que comece o proceso de desescalada? Pois ímonos cara a Lugo, o curral de José Óscar, o que víamos antes cos ánimos así, porque as súas pitas pois non nos están pasando ben, non, compañeiro? Rocío, aquí estou no curral de José Zapata, estou aquí como se fora Marta Sánchez animando as tropas porque o certo é que as galiñas están o pasando mal. José, é un caso moi serio este no que estamos falando aquí, porque xa perdiches moitísimos exemplares porque se pican entre elas. Sí, temos un problema moi gordo, o picaxe polos tres é un problema en estas aves que están acostumadas sempre a estar en libertad e no momento que as encerramos, pois sufrimos estes problemas que lles afectan a elas que nos afectan a nós. É que vos afectan a vos porque eu o que vexo aquí os exemplares que teñen moitos pois a cola xa moi picada, o plumaxe incluso xa desfeito. Sí, claro, eso é un problema dos tres que causa no momento que as encerramos, animales que non están acostumados a estar dentro, e no momento que as metemos adentro estresanse muchísimo, é un estrés que sufren desde o minuto 1, pero cando salen afora non se van a desestresar no minuto 1. Vailles levar moito tempo volver ao estado que tiñan antes de cando as encerramos. Daquela ti crees que unha medida como a que tomaron en Euskadi a partir do sábado, de que poidan sair cando se ven casos como a este, pode ser algo bo? Todo o que seña axudar a minimizar o problema, e eu creo que esa é unha das medidas que pode axudar, pois está ben. De todas formas, eu creo que aquí na zona de Galicia onde estamos non temos un exceso de riesgo, porque o problema que traen as grullas, que son as grullas que entran esta enfermedad, non teñen o paso por esta zona onde nosotros estamos. Entón eu creo que tiñamos que intentar abrirlles un pouco, para que estuveran máis tranquilas elas e máis tranquilos nós. Supoño que todavía estamos aprendendo un pouco de toda esta situación, porque sí que é certo, ti levas moitos anos, viviche algunha situación parecida a esta? No, como a esta nunca. Partimos de hai 25 anos a recuperar esta raza de 40 ejemplares en todo Galicia e nunca tuvemos un problema tan gordo como temos agora. Incluso falamos de eso, da carne e dos ovos, non? Porque eso pode subir moito o prezo. Claro, estamos na campaña de Nadal que vemos afectado moito o mercado e as perdas económicas. O ovo, por suposto, eu pasei de recoller 90 e pico ovos diarios a recoller 3. Esa é unha perda que creo que é moi importante, non son eu solo, somos todos os criadores que estamos con galiñeiros igual que teño eu deste estilo. Desde logo que sí, a situación é grave e aquí temos este curral, como moitos currais de Galicia, nos que as galiñas estánse picando, e nos quedamos aquí, Rocío, intentando animar un pouco a estas pobres galiñas e a ver se poden sair prontiño do corral.